Moi boa tarde. Benvidos todos. Vamos dar comezo á Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural. Primeiro punto do día, acto anterior, correspondente ordinario do 18 de xullo do ano 2018. Algúna cousa que puntualizar? Se non, entendo que damos por aprobada. Segundo punto do día, dación de conta do acordo da Xunta de Goberno de expropiación forzosa urbanística para execución da obra de Beiro Rúas en Fonteboa, Nacional 525, número 77, PS 2017, en San Cibrao das Viñas. Señor secretario. Sí, ben, boa tarde. Bueno, trátase dunha dación de conta porque este expediente expropiatorio xa se aprobou na Xunta de Goberno do 2 de agosto de 2018 debido á urxencia que había para poder iniciar as obras. Houve unha única alegación, constan aí as reclamacións que efectuaba o propietario, que se desestiman conforme o informe do xefe da sección, e aprobouse definitivamente ese expediente para executar esa obra de Beiro Rúas en Fonteboa e a Nacional 525 en San Cibrao. Non ten en principio nada máis que... Moitas gracias. Alguna intervención? Bueno, por lo tanto, isto non fai falta votarlo, evidentemente. Terceiro punto do día, aprobación inicial das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios Municipais e da Rede Viaria Provincial para o exercicio 2019. Señor secretario. Ben, con respecto ás bases reguladoras do Plan Provincial, coido que non hai grandes cambios respecto ás bases do ano pasado. O Plan Provincial, como saben, ten dous eixos fundamentais. Dunha banda, o Plan da Rede Viaria, de outra banda, o Plan de Obras e Servizos Municipais. Destínase 1,5 millón á Rede Viaria Provincial e destínanse 4.716.000 euros ás obras municipais, dos que 4.440.000 van destinados á obra propiamente dita e 276.000 aos contratos complementarios de execución das obras, redacción de proxecto, dirección facultativa e demais. En ambos os casos, a subvención da Deputación é do 100%, sen prexuízo de que os concellos poidan incrementar nas obras municipais coas súas propias achegas. O investimento por concello é de 51.000 euros, 48.000 para obras, 3.000 para os servizos complementarios. No caso da entidade local menor de Verán, son 24.000 euros, dos que 2.000 se poden destinar para os servizos complementarios de redacción. Ben previsto todo o trámite e os prazos que se axustaron, digamos, ao máximo para facilitar tanto a elaboración do plan como a súa execución aos concellos. En canto a elaboración, que os concellos remitan as súas solicitudes ata o 30 de novembro de 2018 e en canto a execución para a contratación das obras, creo que é ata o 30 de setembro para a presentación do proxecto e da documentación acreditativa, deben de adxudicarse as obras en novembro e estar rematadas en decembro, prevéndose en todo caso que excepcionalmente se poden ampliar os prazos ata o 2020, en casos excepcionais en que concorran circunstancias que así o consellen. Por demais, a contratación das obras farase pola Diputación, agás nos casos nos que os concellos acheguen ou fagan unha achega equivalente ao 100% da achega provincial. Neste caso poderían ser os propios concellos os que contrataran a execución das obras. Mantense o réxime especial para concellos en situación de insuficiencia financeira manifesta para que poidan destinar a achega do Plan Provincial non a investimentos en obras municipais, senón a amortización de débeda ou ben a financiar gasto corrente de servizos mínimos obrigatorios, excluídos unha serie de conceptos, que é unha fórmula a que se acollen determinados concellos todos os anos. E isto é basicamente o contido do plan. Moitas gracias. Algúnha intervención? Sí, unha pregunta, Paco. En caso de que a aportación municipal sexa do 100%, como decías, os plazos marcas o propio concello. Explícome. A parte dos plazos que hai xa
Decías de novembro para presentar os proxectos. Novembro para incluir, para elaborar o plan. Entón, aí, o plan está Vale. previsto leválo en decembro, Vale. claro, necesitamos o 30 de novembro para poder ter o listado de obras, para poder confeccionar, dictaminar, eso sería para incluir. E logo para executar, a ver, está, no caso de execución de obras por delegación, estaría na base séptima, e que os concellos deberán remitir a Diputación antes do 30 de setembro do 19, tendo en conta que o plan xa se aproba en decembro, pois, bueno, hai un marxe de casi 9 meses, non? Excepto pois, a documentación, é dicir, o proxecto técnico aprobado, a certificación de que as obras teñen autorización, todas as autorizacións, bueno, toda a documentación que se inclúe, a gas a posta a disposición dos terreos, lóxicamente, porque como vai ser o Concello que execute, pois non hai que poñer a disposición do Concello os terreos. E con eso, co compromiso de executar esas actuacións, se informa pola Oficina de Supervisión de Proxectos e se concede a delegación de competencia. E a partir de aí xa o Concello contrata. Pero, bueno, o Concello está suxeito aos mesmos prazos que nós. É dicir, nós temos, por exemplo, que ter adxudicadas as obras antes de novembro, antes do 29 de novembro de 2019. Os Concellos tamén. Agás que haxe unha prórroga, que podería vela, claro. Como do 19. Sí, a ver, este é o plan do 19. Estos son as Tú tens que ter bases obra xudicada do plan. antes do 30 de noviembre. O plan témolo previsto traer a pleno a aprobación inicial en decembro. Sairá a información pública en xaneiro. Se non hai alegacións, pois quedaría aprobado a finais de xaneiro. Se non, pois a principios de febreiro teríamos o plan feito. Estamos en febreiro do 19. Entón executaríase o programa no propio ano 19. Ata o 30 de setembro presentar os proxectos para contratar a Deputación ou para que a Deputación delegue a competencia. Lóxicamente, o Concello marca os tempos porque se o Concello nos presenta o proxecto en maio... É a donde veo. Claro, Pero eso- é que son prazos máximos. Se o presentas en maio, en abril, pois perfecto, mellor. Claro, se o Concello ten o proxecto e o fai en marzo, pode executar ahora. Claro. Sí. É que aquí marcache plazo máximo. ten Entendo que- que novembro é para determinar que obra queremos facer. Exactamente. De que obra se Ahora, trata. novembro 18. Novembro Aquí, 18. Exactamente. Se o temos Ese todos determinado, somos se redacta o proxecto e se en xaneiro, Porque este ano vai febreiro. pasar, hombre, Tal, por pues eso pode ser. pregunto. Vamos a ver, pero Somos aí. isto é todos os anos igual, a única diferencia é que nas bases do ano pasado, entendo eu, que se cambiou o porcentaxe para que o Concello fixera o que chamas ti a delegación de competencias, o porcentaxe de aportación do Concello. Pero o resto foi sempre igual. Non, non, e non o digo só por eso. O digo porque, evidentemente, o procedimento cambia. O procedimento, os cartos non son os mesmos. E polo tanto, o procedimento que hai que facer non é o mesmo. Procedimento de contratación. Claro. Claro, é que necesitan máis tempo. Claro, un Por eso procedimento digo, mínimo eso. de 2 meses. un procedimento aberto. Está dito, xa está. Perfecto. Claro. Sí. Boa tarde. Boa tarde a todas e a todos. Hai que un dato que antes matizaba o señor secretario, se cuadra, pois, se me equivoco que me corrixa, no investimento total previsto na rede viaria provincial o ano 19 é de 1.500.000 euros. O ano pasado, o ano 18, era de 2 millóns. Sí, sí, é correcto. Pode ser, sí. É dicir, este ano hai un recorte de 500.000 euros. Non estou de acordo. Nesa partida, No. sí. Vale, nesa parte así, pero eu podo explicar, si quere. E de feito, fixe unha pregunta ao seu compañeiro na anterior comisión onde se lle explicou. O plan deste ano é de rede vial provincial, o que ano pasado eran 2 millóns e está en 1,5 millón, pero hai unha salvedade, que a carretera Vilar de Bos, Vilarello da Cota aparece expresada noutra partida orzamentaria con 376.000 euros, que xa é rede viaria provincial. Entón, usted sume 1,5 millón máis ese 376.000, o que pasa é que aparece especificada esa obra para que se vexa certo o compromiso que hai da Diputación con esa carretera. Vale, vale. Lo digo porque aparecen 500.000 euros menos Sí. e, bueno, se van gastar no outro lado, pues bueno, se está xa especificado. Vale, vale, gracias. A priori tamén pode dicir que quedan 124.000 menos, pero tamén vai dicir, posiblemente esa obra, ao salir ao procedimento aberto, se aforre un 30%. Entón, xa é diñeiro desa baixa que ao final vai acabar que invirtamos na rede provincial máis dos 2 millóns de euros. Sí, hasta estamos de acordo. Sabemos que este tipo de obras, pues normalmente a baixa sole ser, sí, alrededor dun 30%.
O que ocorre é que nesto despois estes cuartos que quedan a maiores, pois bueno, ocorre o que ven ocorrindo estes últimos anos, polo menos desde que eu teño constancia, que despois o reparto case sempre vai por mirmos. E pois atopámonos, sei que incluso hai unha compañera que non lles toca nin a pedrea, pero bueno, xa estamos acostumbrados. Bueno, eu non estou de acordo, pero... Hai que mirando os números, case lle aseguraría que salen. Normalmente, cando hai as baixas, hai que se remitir a un plan complementario ou ben a especificacións a criterios técnicos, como está pasando este ano, que hai unha serie de criterios técnicos que unhas actuacións que hai que acometer e posiblemente se vayan a acometer, é dicir, coas baixas esas. Alguna intervención máis? Pois vamos a votar o cuarto punto do día, aprobación inicial da base reguladora do programa de cooperación aos concellos, entidade local menor verán en materia... perdón. Bueno, do POS máis a rede viaria provincial. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Cuarto punto do día, aprobación inicial das bases reguladoras do programa provincial de cooperación aos concellos e entidade local menor de verán en materia de mocidade para o exercicio 2019. Señor secretario. Bueno, este programa ven tamén é un programa continuista respecto de anos anteriores, vai dirixido aos concellos de menos de 20.000 habitantes, a entidade local menor de verán. O obxecto é financiar, subvencionar actividades a prol da mocidade, en sentido amplo, co límite de que teñan lugar no exercicio 2019, e todos os gastos que se consideran autorizables conforme a legislación de subvencións que se producen a partir de 1 de xaneiro de 2019. Son 6.000 euros por concello e 3.000 no caso da entidade local menor de verán. En total o programa comporta 549.000 euros, que é o que achega a Deputación. Está regulado o procedimento que é moi sinxelo de adhesión ao programa. Trátase, claro, dun programa de concorrencia non competitiva, é dicir, as axudas son iguais para todos os concellos e non hai comparación de proxectos, senón que se deixa a libre decisión municipal a determinación dentro do concepto do plan ou do programa, a determinación de a que o van a destinar. Tentouse tamén simplificar a xustificación da subvención ao máximo, limitando fundamentalmente unha certificación do secretario interventor, a parte da conta, lóxicamente, para o pagamento da subvención e dunha fotografía da publicidade no cartel informativo da actuación. Creo que non hai moito máis que dicir ao respecto, porque é un programa sinxelo e xa coñecido. Moitas gracias. Alguna intervención? Procedemos a votación. Votos a favor das bases reguladoras do programa provincial de cooperación aos concellos e entidade local menor en materia de mocidade. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Moitas gracias. Damos paso ao quinto punto do orde do día. Tamén a aprobación inicial das bases reguladoras, o que xa todos coñecemos como Programa Provincial de Cooperación en materia de empregabilidade. Señor secretario. Ben, o chamado Programa de Empregabilidade, o Programa de Fomento do Emprego Público Local, hai algún cambio importante respecto ao exercicio anterior, e é que no programa deste ano se consideran subvencionables as contratacións ou nomeamentos que se realicen a partir do 1 de xaneiro de 2019 e tamén as que sexan anteriores, é dicir, contratacións de anos anteriores ou nomeamentos de anos anteriores que subsistan no exercicio 2019. Con isto o que se quiso foi romper a imposición dun vínculo entre temporalidade e financiación, é dicir, pensando que o emprego que se cree poida ser estable, simplemente un concello ten persoal contratado de anos anteriores que se mantén nos seus postos, poda tamén. O que pasa é que só se financia o gasto dende 1 de xaneiro, lóxicamente, polo principio de anualidade, pero non teñen por que ser contratos feitos necesariamente no ano 19. En todo caso, queda a criterio dos concellos. Polo demais, as contías son de 20.000 euros por concello, 10.000 no caso da entidade local
menor de verán, 1.830.000 euros é o importe do programa. O procedimento de adhesión pois, é similar ao que no caso da mocidade. E ben, será dun mes dende que se aproben as bases e se publiquen no boletín oficial da provincia. A justificación tamén se simplifica, reducíndose na práctica a un certificado do secretario de entidade en canto á realización do gasto. E tampouco hai moito máis que engadir. O programa é coñecido e o cambio máis importante é este que sinalei. Moitas gracias. Alguna intervención? Procedemos á votación do quinto punto do día, a aprobación inicial das bases do programa de empregabilidade. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Moitas gracias. Sexto punto do día, aprobación inicial das bases do programa provincial de cooperación aos concellos e mancomunidades para a realización de actuacións de limpeza das marxes das redes viarias municipais e provinciais do exercicio 2019. Señor secretario. Este tamén é un programa que leva moitos anos xa implantado e creo que prácticamente non hai cambios con respecto ás bases de anos anteriores. Se prevé unha contía de 350.000 euros en total, cunha axuda de 4.500 euros por entidade local. Non está aberto só a concellos, senón tamén a mancomunidades. Como é coñecido, o programa se condiciona a que se realice a limpeza non só da rede viaria municipal, senón tamén na rede viaria provincial, nun tramo de entre 10 e 12 km de longitude, no período de tempo que se indique na resolución de concesión. Aquí teñamos un problema sempre con que algúns concellos non teñen rede viaria provincial ou non teñen rede viaria suficiente para cumprir esta obriga, co cual se lles obligaba a limpar en concellos limítrofes. Se establece, porque teñen que ser preferentemente no territorio de entidade local e senón en territorios de entidades locais próximas da mesma comarca, e que excepcionalmente se poida reducir o número de kilómetros cando naqueles casos en que o custe de limpar noutros concellos resulte desproporcionado con respecto á subvención. Polo demais, as bases mantéñense como en anos anteriores. Ata a data fomos funcionando con elas sin problemas e non se viu motivo para introducir innovacións no que está funcionando razonablemente ben. Gracias. Moitas gracias. Alguna intervención? Sí. Sí. Con respecto a este punto, como xa comentou antes o señor secretario, falamos de 4.500 euros. Nos entendemos, porque, esta cantidad veuse baixando nestes últimos anos. Empezamos con unha cantidad bastante máis alta, incluso que en algúns momentos case a triplicaba. Que quero dicir con isto? Quero dicir que, dado as circunstancias destes últimos anos, e este ano en especial, e dado que hai que acometer a limpieza pronto, porque, un ano un tanto tamén non especial, pero, de moita erva e maleza, isto conleva que ao ter que empezar antes, lévanos a que temos que, ás veces, que darlle unha pasada, 2 ou incluso 3 pasadas. Por lo tanto, entendemos que a partida estáse facendo ou estáse quedando bastante cativa. É algo que entendemos que se debería ter en conta, a non ser que haxa un cambio de clima ao revés, e que unha pasada solo non sea suficiente. Pero estamos vendo que estes últimos anos, eu falo por experiencia propia, desde o concello en que estou, que temos que darlle 2 pasadas e en algúns sitios 3 pasadas. Por lo tanto, a partida reduciuse tanto que entendemos que é máis ben escasa. Moitas gracias. Alguna outra intervención? Pois procedemos a... Unha matización máis, se me permite. Sí, por suposto. Non sei se é viable ou non, isto probablemente o señor secretario non lo poderá dicir, pero entendo que o punto 3, 4, 5 a 6 podíase fazer solo nun solo programa, ou non sería viable. E tamén igual nos evitaríamos un montón de documentación. Son programas diferentes. Se podían refundir, son programas diferentes. A documentación non se evitaría, se complicaría. É dicir, o certificado do secretario interventor teria que facer alusión a, por exemplo, un certificado de gasto corrente relativo ao programa de mocidade,
un certificado do gasto de limpeza o que hai que engadirlle un informe de vías e obras de que a limpeza se realizou nas vías provinciais, trámite que nosotros non existe, e no de empregabilidade, pois un certificado do gasto dese persoal. A ver, son programas diferentes, non sei, pode haber tamén criterios políticos en canto a canto se quere destinar a un programa e a outro. Entón, bueno, non sei, pode haber incluso concellos que se acollan a un e non a outro. No, que eso pasa. Non? Sí, eso pasa, eso está pasando. Claro. E algúns que se olvidan de solicitar. Tamén. Claro, non individual, senón que vai a través da mancomunidade, en cambio os outros se presentan individualmente. Home, o que sí creo é que son programas que están netamente diferenciados conceptualmente, o sea, son cousas totalmente diferentes, non? máis sencillo que o secretario interventor certifique que se executou, máis sencillo non será feito. non conozco ninguna subvención que sea tan sencilla Como estas. Simplemente ten que certificar con 20.000 euros de empregabilidade se gastaron no que sea. É un papelito. O de mocidade outro, e o de as vías outro, simplemente con que o secretario va informe de vías e obras, de que se... o delegado a supervisar que se fixeron a limpeza, non é así? Correcto. Máis sencillo, imposible. Vale, correcto. Era quizá máis que no punto este, quizá sería ao final en rogos a preguntas, pero bueno, adianteime quizá un pouco no tema porque podía encaixar perfectamente. Entendida a explicación, voume reservar para min o criterio da explicación que me deron vostedes. Moitas gracias. Perfecto. Algúa intervención máis? Pois procedemos á votación do sexto punto do orde do día sobre as bases reguladoras do programa de actuacións de limpeza nas marxes de viaria municipal e provincial do ano 2019. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Séptimo punto do orde do día, expropiación forzosa para execución da obra de acondicionamento e mellora integral na OU 1006, Vilar de Bos, Vilarello da Cota, número 121, pos 2018, en Vilar de Bos. Señor secretario. Ben, sí, pois esta creo que era a obra da que se falou en puntos anteriores. Someteuse a información pública. Houbo alegacións da propietaria das parcelas números 8 e 9 que se estiman parcialmente en base ao informe do xefe da sección de supervisión de obras e proxectos, deixando claras os bens afectados, a superficie de terreo e as árbores afectadas conforme alegaba a propietaria, un poste de pedra. Tamén facía unhas alegacións respecto dunha tapa de alcantarilla que era nosa. En principio, claro, non é unha cuestión relativa á exploración, senón o Servicio de Conservación e Mantemento da Vía. E un poste da luz. Sí, os postes da luz, que é un problema que terá que resolver coa compañía suministradora de enerxía e co propietario da parcela que suministran enerxía. Non teñen que ver coa exploración. E queda, bueno, pois eso, a expropiación con esas 19 parcelas. En xeral, as ocupacións son pequenas. A parcela máis grande que se ocupa é de 219 metros cuadrados. Non, 225,30. Hai unha de 225,30. Son terreos, bueno, pastos, monte baixo. Perfecto. ¿Algúna intervención? Procedemos entonces a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Moitas gracias. Octavo punto do día, expropiación forzosa para execución da obra, acondicionamento e mellora integral na OU 1114 Vilar de Santos, Ponte Liñares, número 113, pos 2018 en Rairí de Veiga e Vilar de Santos. Ben, bueno, novamente aquí, tras a información pública do expediente, houve alegacións da propietaria das parcelas 18, 25 e 27 que se estiman parcialmente, no sentido, bueno, pues que se expón aí na documentación que se remitiu. Se aprobaría o expediente, pois, que comprende, neste caso, 34 parcelas, entendo que son 34 parcelas en Rairí de Veiga e un en Vilar de Santos. No, perdón, 34 parcelas en total e a número 33 é de Vilar de Santos. O resto estarían en Rairí. Eso sería. E, bueno, continuar o
carretera, para rematarla. Algún intervención? Procedemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias. Noveno punto do día, mocións de urxencia non me constan. E 10º punto, rogos e preguntas. Algún intervención? Pois levantamos a sesión. Moitas gracias. Bien.